Este novo tema se centra na contaminación atmosférica e na contaminación dos medios acuáticos. Entramos con el nunha nova sección do programa, unha sección que poderíamos chamar de ecoloxía aplicada. Esta ecoloxía aplicada ten obviamente moitos aspectos e por mor das limitacións temporais ímonos centrar exclusivamente en aspectos relacionados coa contaminación neste tema e con cuestións de conservación e de xestión de poboacións tanto para acabar coas pragas como para xestionar as especies que están en perigo de extinción en temas posteriores. Empecemos entón, polo tanto, polos estudios sobre contaminación. Non imos falar de contaminación do medio edáfico, porque existe unha materia de edafoloxía na titulación e, polo tanto, non podemos entrar nestes aspectos por, como decía, a falta de tempo para entrar nestes detalles. A contaminación atmosférica, pois, que será a primeira parte do tema, afecta a todo o proceso organizado pola actividade humana. E como di neste cartel que fotografiei nunha pequena aldea da selva amazónica de Perú, o medio ambiente é fundamental para vivir sanos. Se temos un ambiente contaminado, evidentemente vamos ter problemas de supervivencia. En primeiro lugar, quería, antes de entrar coa temática, facer unha pequena presentación desta animación que podedes atopar nesta páxina web que presenta a deposición de hidróxeno, de ión hidróxeno, polo tanto de protóns, dende 1986 cara a este século. E podemos ver na animación como as zonas de color máis vermella, que son aquelas onde a precipitación é máis ácida, pois a medida que avanzan os anos, que os temos situados aquí nesta parte da animación, se van reducindo, se van acotando, de tal xeito que a partir do século XXI realmente a situación volveuse moito mellor, podemos ver como prácticamente xa non existen zonas onde haxa precipitación con niveis de acidez elevada. Isto é un exemplo do que se pode realizar con cambios nas formas de funcionar da industria. Aquí temos unha pequena caracterización da contaminación atmosférica. Que entendemos por contaminación da atmósfera? Bueno, pois en primeiro lugar todo tipo de transformación desa atmósfera que inclúa tanto elementos como sustancias químicas como enerxías que estean por riba dos niveis habituais da atmósfera e, polo tanto, afectan o benestar e a saúde humanas e tamén o benestar e a saúde dos ecosistemas. Como dicía antes, é un problema que nos afecta a todos, porque todos os procesos que realizamos na nosa vida están inmersos na atmósfera. Así que é moi difícil evitar a contaminación porque todos os procesos acaban estando en contacto co aire atmosférico. Por exemplo, aquí vos puxen datos xa un pouco antigos, pero, bueno, para dar unha idea do asunto, é que unha central térmica que queimase fuel pois empregaría 1,5 millón de metros cúbicos de aire cada hora. Evidentemente, eso saía contaminado polas chemineas. Polo tanto, se trata de grandes caudais de aire con costes elevados para descontaminar. E ademais hai moitos focos contaminantes de pequeno tamaño que están altamente dispersos. Non só os automóviles, as calefaccións tamén son importante fonte de contaminación atmosférica. Os contaminantes son moi variopintos e ademais moi novos últimamente. Os máis clásicos e os que teñen maior influencia polo seu volume son os óxidos de sofre, que representan pois unha emisión moi importante a partir das centrais térmicas. Isto xa está cambiando, estes son datos de finais do século XX. Actualmente a situación está cambiando e esa é a razón pola cual estas centrais térmicas ou ben pecharon xa
ou están a piques de pechar, ou teñen que cambiar os procesos para non contaminar con óxidos de sofre. Hai, en segundo lugar, unha enorme cantidade de partículas que están no aire por mor da combustión, tanto cinzas como outro tipo de partículas que se producen, por exemplo, en industrias de cementos ou de metalurxia ou as que producen cal, non? En terceiro lugar, temos o monóxido de carbono, que é o resultado de combustión incompleta e procede fundamentalmente dos automóviles. Os sistemas de depuración do aire de combustión dos automóviles precisamente están para minimizar estes efectos. O azote ou nitróxeno pois se produce tamén pola oxidación dos combustibles e polo tanto a súa liberación é tamén moi importante en forma de óxidos, NO2 e NO3. Eh, Temos tamén os fluoruros que son cuantitativamente de menor importancia, pero en certas industrias pois son bastante relevantes. En certas industrias incluso tamén en algúns carbóns poden aparecer. As empresas que producen sulfídrico como subproducto do seu proceso industrial, pois tamén están incluindo na atmósfera unha substancia que ten bastantes problemas en cuanto á contaminación. Aparece cando a atmósfera é reductora, por exemplo, en refinerías, en empresas de celulosa, pero tamén dependendo, obviamente, do tipo de proceso que empreguen. O amoníaco sería o seguinte, que se produce nas fermentacións anaerobias de compostos de azote, por exemplo, a descomposición do liso, e tamén as industrias de amoníaco, fertilizantes, siderurxia, etc. E despois teríamos un caixón desastre que sería os outros tóxicos, todo o grupo de sustancias, algunhas delas novas que aparecen pola introdución nos procesos industriais de novas sustancias que antes non se empregaban, pero aquí tamén englóbase pois todo aquilo que se produce en industrias de tipo químico, as partículas radiactivas tamén das centrais nucleares, etc. Ben, a forma de loitar contra a contaminación durante moito tempo foi diseminar os contaminantes, tentar de que estes contaminantes se dispersen en volumes de aire moi grandes, de tal maneira que o efecto pois se minimiza. Claro, estamos simplemente reducindo a concentración. Por eso se construen grandes chemineas que mediante o impulso termoconvectivo da propio calor, da temperatura que ten ese aire que procede do proceso industrial, acaba que saindo a gran velocidade pola cheminea e en función da altura que alcanza pode tamén diseminarse máis. E ademais, pois claro, as condicións meteorolóxicas teñen moito que ver na diseminación e na evolución e na dispersión dos contaminantes, así que dependendo de onde estea situada unha industria, as súas chemineas van ter máis ou menos capacidade de dispersar eses contaminantes en función do tempo atmosférico. E imos ver algúns exemplos de como o tempo atmosférico afecta a estes procesos. Unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Esta é unha imaxe que tirei hai moito tempo, no 1989 concretamente, da illa de Long Island chegando a Nova York. E o que se observa, pois, é, aparte da reflexión ou da refracción da luz por mor do cristal do avión, hai toda unha aureola de contaminación ao redor desta zona altamente poboada. Estamos a final dos anos 80 e, polo tanto, un dos momentos máis críticos na contaminación atmosférica a nivel mundial. Nestas imaxes temos aquí uns esquemas que nos mostran como a estabilidade atmosférica afecta a dispersión dos contaminantes. Hai que recordar aquí, empezando pola imaxe de arriba, nunha atmósfera de tipo neutro, como esperamos que sexa o gradiente térmico. E aquí está representado en altura frente a temperatura. É dicir, o gradiente térmico adiabático, que é o esperado en función das condicións estándar da atmósfera, indica que o descenso de temperatura a medida que ascendemos en altura é de uns 0,6 grados por cada 100 metros, se non recordo mal neste momento. Esta é a pendente esperada, polo tanto, do gradiente térmico adiabático.
E se o gradiente térmico real se corresponde co teórico, pois estaríamos nunha situación na que os penachos de fumo saído dunha industria ou dun domicilio terían este aspecto, unha boa diseminación e unha certa dispersión que favorece, polo tanto, unha disminución da concentración dos contaminantes. Ben, no caso dunha atmósfera inestable, o que se vai producir é que o gradiente térmico real é máis intenso que o gradiente teórico. É dicir, se enfría o aire máis rapidamente ao ascender do que esperaríamos polas condicións de atmósfera neutra. Neste caso, o penacho é máis dispersado, pero pode dar lugar a este tipo de situacións nas que é moi impredicible a súa dispersión. No caso dunha atmósfera estable, típica de ambientes de verán, e aquí está situada ou está representada a lúa para indicar que esta sería a situación durante a noite, os penachos terían este aspecto, é dicir, apenas hai dispersión, non vamos ter unha capacidade de dispersar estes contaminantes fácil porque o gradiente térmico real é contrario ao gradiente térmico adiabático. É dicir, teríamos este tipo de situación en que o aire máis frío está situado abaixo e o aire máis quente está situado máis arriba. Imaxes, por exemplo, de penachos de industrias que podemos ver aquí, nunha situación atmosférica neutra con boa dispersión, e aquí vos poño un par de imaxes dos penachos das chemineas da industria Ence aquí na ría de Pontevedra, mostrando nunha situación de atmósfera inestable. O gradiente térmico tamén pode ter inversións. Inversións de tipo baixo ou inversións de tipo alto. As peores son, evidentemente, dende o punto de vista da contaminación, as inversións altas, que quere decir que a temperatura fai este tipo de situación, ¿no? Unha inversión, como a propia palabra indica, que decir un cambio de tendencia, ¿no? Entón, primeiro a temperatura do aire enfría a medida que ascendemos, pero despois se quenta, e volve outra vez a enfriarse a un certo punto. Entón, se produce a unha certa altitude unha inversión térmica. Cando esta inversión é importante, como esta sería unha inversión máis simple, pois o que produce é unha incapacidade de mistura das condicións do aire e unha deposición de todas esas sustancias emitidas polas chimeneas bastante cerca da propia fonte emisora, ¿no? Aquí temos unha imaxe que vale máis que 1000 palabras, non? Esta é unha fotografía tomada da ría de Pontevedra con a empresa Ence aquí situada e vemos como nunha situación de inversión térmica, pois todo as sustancias que saen das chemineas acaban caendo o máis pronto posible, moi pronto, moi cedo, perto da propia empresa e sobre todo por encima de Marín, como podemos ver nesta imaxe, non? Entón, é moi importante ter presente que as condicións atmosféricas de inversión térmica dan lugar a procesos de contaminación bastante graves porque non hai dispersión dos contaminantes. Entón, esta técnica que temos empregado desde hai moito tempo que é construir chemineas o máis altas posibles para dispersar os contaminantes, pois está absolutamente atacando únicamente o síntoma, que é a concentración da sustancia, pero non está atacando a produción desas sustancias contaminantes, no senso de que se non reducimos a produción en orixe, estamos pendentes deste tipo de situacións para diminuir a concentración. Así que reducindo as emisións contaminantes, máis que tentando dispersalas de maneira eficiente, obviamente ambas cosas son compatibles, é unha maneira máis intelixente de controlar este problema. Un dos problemas de contaminación atmosférica máis relevantes do século XX é a chuvia ácida, que imos explicar brevemente en que consiste, aínda que xa falamos algo desto un pouco máis atrás. Simplemente recordar que a auga de chuvia ou a auga en forma de vapor na atmósfera se combina co CO2 atmosférico e produce ácido carbónico. E iso ten un pH en condicións normais de 5,6. É dicir, a chuvia é ácida de maneira natural. Pero, cando se combina con óxidos de azote ou de xofre,
os pHs poden ser extremadamente ácidos, de 2,8 a 2,1. Isto é, para facermos unha idea, un pH equivalente ou similar ao que pode ter o vinagre. Entón, se nos depositamos vinagre sobre unha planta, que lle vai pasar? Pois isto. Está unha imaxe tomada en 1989 no Parque Nacional Great Smoky Mountains. Agora vamos ver onde anda nos Estados Unidos e no momento máis álxido da contaminación por chuvia ácida. Esa imaxe máis ou menos foi tomada máis ou menos por esta zona de aquí e aquí temos un mapa do pH da precipitación en 1982. Recordade que a imaxe anterior era de 1989 con zoas moi amplias en torno aos grandes lagos de Estados Unidos onde a precipitación estaba en torno a 4 en pH, ¿no? Evidentemente, pois aquí hai unha isolínea con pH 5, cara á esquerda os pH son superiores a 5 en xeral e cara á dereita son normalmente inferiores a 5. Pero isto era en 1982. Os efectos eran, volvemos á imaxe anterior, unha morte de moitas árbores, particularmente incluso en zonas como isto, que é un parque nacional, que está no estado de Tennessee e que está lonxe, en principio, das zonas de contaminación. Por que? Porque o proceso de dispersión era eficiente. Ben, imos ver esta animación das concentracións de protóns de IH+, para darmos unha idea do que isto é o efecto da legislación ambiental. Como antes no principio, pois temos a parte en vermello e a parte máis ácida con pHs inferiores a 4,1 que aparecen aquí e podemos ver a medida que pasan os anos como a situación vai mellorando como consecuencia das aplicacións das leis que obrigaron ás empresas a controlar o grado de emisión das súas partículas e dos seus contaminantes. E como podemos ver, cara a 2012 a situación é prácticamente normalizada. En Europa pasou o mesmo, podemos ver aquí esta imaxe que como era a precipitación ácida en 1980 con zonas en vermello con máis de 1200 equivalentes por hectárea e ano. Aquí temos distintas tonalidades en función da contaminación. As zonas en azul son as que non tiñan exceso con respecto ao esperado por as condicións naturais. E isto é o mesmo, pero no ano 2010, perdón. Entón podemos comparar como a reducción da zona en vermello é moi notable. Nós tiñamos en España algunhas zonas, particularmente en Galicia, derivado das centrais térmicas de As Pontes e demais que tiñamos en esta zona, funcionando a grande rendimento e que eran en parte causante da precipitación precisamente nas zonas da parte norte, como o Reino Unido. Unha boa parte viña precisamente das nosas emisións, polo transferencia de aire pola circulación atmosférica que prevale nesta zona. Así que, de novo, temos un efecto da legislación ambiental que consigue arranxar un problema bastante importante. Así que, en conclusión, a chuvia ácida acadou máximos na década de 1980 e 1970 e actualmente as medidas anticontaminación conseguiron reducir notablemente eses efectos. Os efectos que a chuvia ácida tiña sobre os animais eran, aquí están un pouco representados de maneira moi breve, pero basicamente se corresponde co que é bronquite, é dicir, un problema de inflamación bronquial e de dificultade respiratoria que pode ser moito máis intensa, unha bronquite crónica, cando se está exposto a cantidades de óxidos de sofre notables durante tempos relativamente longos, ou ben, por exemplo, no caso das persoas, os efectos do SO2 son irritantes con concentracións moi baixas e nesa época da metade ao finais do século XX os obreiros de industrias papeleiras, por exemplo, podían presentar problemas respiratorios debido aos compostos de sofre, cousa que afortunadamente xa está controlada coa nova legislación ambiental. Cando se descubriu isto da chuvia ácida, pois foi, como digo, a partir da década de 1970 sobre todo, pero xa viña de atrás, ¿no? Aquí temos datos da cantidade de salmón que se podía pescar nunha serie de ríos de Noruega,
onde en función do seu pH os ríos que se acidificaron mostran un descenso paulatino cara á extinción dos salmóns, mentras que os ríos que non se acidificaran non tiñan ese tipo de problema. Así que podemos aquí ver claramente os efectos desa precipitación ácida no ambiente, neste caso das augas doces dos ríos. Sobre as plantas, os efectos que estes óxidos de sofre tiveron durante os anos 70, 80 e 90 do século pasado, pero que obviamente siguen existindo en certas zonas aínda hoxe en día, foron, en primeiro lugar, a produción de necrose cando os efectos son agudos, é dicir, isto é cando as plantas están sometidas a niveis relativamente elevados de óxidos de sofre, precipitación ácida en xeral, e isto produce, por lo tanto, a morte celular, sobre todo nas áreas situadas entre as venas, e sendo o tecido máis próximo á vena máis resistente. Non? A zona necrótica pois aparece como un color laranxa vermello no extremo das follas de xeano, sobre todo nas coníferas. Cando as plantas estaban en situación de recibir cantidades de óxido de sofre menores, pero en un tempo un pouco longo, pois aparecían zonas de clorose, que quere decir pois zonas onde a clorofila se degrada, a capacidade, por lo tanto, productiva desas plantas se ve moi mermada, ese dano crónico continuado nas coníferas determina a caída prematura das acículas e unha reducción tamén e unha morte antes de tempo, como a imaxes que temos visto antes, non? E finalmente teríamos aqueles casos que se denominarían como defectos de tipo sutil, cando a concentración de óxidos de sofre é baixa, pero en experimentos controlados, incluso cantidades mínimas de óxidos de sofre demostraron ter efectos significativos, quer decir, detectables sobre o crecemento das plantas. Non? Por exemplo, retirando entre un 98 e un 100% do óxido de sofre da atmósfera, nos invernadeiros así tratados se conseguía un incremento de produción entre un 16 e un 57%, demostrando pois, o efecto do SO2 sobre o crecemento das plantas. Non? As concentracións de SO2 de entre 0,5 e 1 parte por millón poden reducir o contido de clorofila nas follas de piñeiros en xerminación, tamén detectado con experimentos en condicións controladas. Isto que vos puxen aquí detallado é o mesmo que está nesta tabela que temos a continuación. Esta é a fonte original, pero simplemente vos deixo a transparencia anterior pois un pouco reducido e traducido. A finais do século XX deuse un declive bastante generalizado de bosques en Europa, particularmente en Europa centro e norte, e non se sabía moi ben a que atribuílo. E quero mostrar aquí dúas diapositivas ou tres sobre isto, simplemente para facer ver como os problemas ambientais e a maioría dos problemas ecolóxicos en xeral son casos claros de situacións onde hai múltiples causas actuando, o que implica que unha soa explicación, por moi simple que pareza e moi clara que pareza, casi nunca é a explicación definitiva de ningún fenómeno. Os síntomas que se daban nese momento eran unha reducción do crecemento, menor produción, unha clorose que acabamos de comentar, polo tanto é pérdida da clorofila, un color máis amarelo das follas, unha morte progresiva das ramas empezando polos extremos, é dicir, as polas van empezando a morrer na parte extrema e se vai movendo eso cara á parte central da árbore, o que se chama en inglés dieback, ¿no? Morte cara atrás. A necrose das raíces, tamén en moitos casos, unha alta frecuencia de ataques por insectos e fungos asociados a todas estas debilidades das plantas e finalmente a morte. As hipóteses que se plantexaron no seu momento, e por eso decía que quería explicar isto con un pouco de detalle, pois foran, en primeiro lugar, relacionadas coa toxicidade do aluminio, porque se sabía que cando máis ácido é un solo, máis disponible está o aluminio e, polo tanto, máis tóxico pode ser para as plantas. Tamén se falou e se detectaron exemplos de contaminación por ozono, porque en certas zonas aparecían cantidades de ozono por riba do habitual e aínda que o ozono situado na capa troposférica pois é necesario e moi útil para
contrarrestar a radiación ultravioleta cando está situado ao noso nivel, ao nivel das capas inferiores da atmósfera, pois é un oxidante moi forte, de feito se pode empregar e se emprega para descontaminar quirófanos, para controlar o crecemento bacteriano nas piscinas, etc., pois isto evidentemente pode danar e dana as plantas. A chuvia ácida que acabamos de mencionar como un posible explicación tamén. Tamén se falou de efectos climáticos, porque xa naquel momento se empezaban a notar os efectos do cambio climático como condicións climáticas moi extremas a partir da segunda metade dos anos 70, non? E finalmente tamén se falou dun problema nutricional, por exemplo, sobredoses de nitróxeno que provocarían problemas fisiolóxicos nas plantas. En realidade, agora sabemos que todas estas condicións estaban detrás de moitas situacións, que non houbo unha causa única para ese declive forestal da segunda metade do século XX, senón que era unha combinación de varias destas causas, que como vimos nas diapositivas anteriores, en boa medida foron ou están sendo controladas gracias á aplicación de medidas anticontaminación. Ben, para comentar outro aspecto diferente, antes estábamos a falar de sustancias químicas presentes na atmósfera, pero tamén comentei ao principio que se considera contaminación a presenza de enerxías na atmósfera, por exemplo, o ruído. Aquí temos un gráfico que é a única diapositiva que imos comentar, simplemente un gráfico que mostra o nivel de ruído en decibelios, temoslo aquí indicado, e a porcentaxe de persoas que manifestan sentirse molestas, moi molestas con ese ruído, ¿no? Entón, bueno, pois podemos ver como a porcentaxe de persoas que se consideran moi molestas con ruidos a partir de 65 decibelios supera o 20% e sube a un 50% con niveis de decibelios dun 75. Falando, cando murmuramos, estamos empregando uns 45 decibelios, cando o volumen é baixo 55, para un volume normal 65 decibelios, pensade que estamos xa no nivel de molestia, un volume elevado 70 decibelios, un volume das discusións. Aquí decía o libro onde extraen estes datos que unha discusión típica de anglosaxóns eleva hasta 77, mentras que unha discusión típica de mediterráneos estaba máis sobre os 85. Non sei se isto é moi certo, pero é unha anécdota curiosa do que se comentaba ali. E claro, se estamos berrando, pois estamos chegando a 95 decibelios, que supera a escala e estaríamos xa no 100% de persoas molestas. Entón, o ruido é en si mesmo un problema ambiental moi grave en certas circunstancias e vai asociado tamén moitas veces ás industrias, pero non só ás industrias produtoras de bens ou como pode ser unha factoría que estea triturando madeira, por exemplo, que é moi ruidosa, senón tamén a industria do ocio, a todo o que ten que ver con a actividade e as persoas berrando, cantando demais, que produce dificultades para conciliar a vida das persoas que viven cerca, ¿no? Así que a contaminación por ruido tamén é moi relevante. Imos rematar esta parte dedicada á contaminación atmosférica falando un pouco do burato na capa de ozono. Esta imaxe que vedes aquí é unha estimación de como era o burato da capa de ozono. Estamos vendo o planeta dende a Antártida, que é esta imaxe oscura que temos aquí. Isto sería a Patagonia. E móstrase en azul oscuro a zona onde o ozono está debilitado hasta un extremo de ser prácticamente imperceptible. Como decía antes, se sabe que a capa de ozono protexe a atmósfera terrestre da radiación ultravioleta. É dicir, nos sirve a nós como esa protección, non é que sexa un mecanismo que o ozono teña para facer un cambio das condicións, é simplemente a consecuencia da acumulación do ozono nesa situación. Ben, o burato da capa de ozono empezouse a falar del cara aos anos 80, inicio dos anos 80,
sobre todo porque cada vez se detectaban máis deste tipo de situacións na atmósfera situada sobre a Antártida, que era onde o burato pois foi primeiramente descrito, pero despois apareceu tamén en outras zonas do planeta. Aquí podemos ver unha animación do que ten ocurrido. Bueno, este é o máximo para 1988, fixadevos que xa supera a superficie da Antártida, e aquí temos un para o ano 2000, moito maior. É dicir que a situación foi empeorando co tempo e, como decía, temos aquí unha animación que nos mostra o que ten ocurrido co burato da capa de ozono. Esta é unha animación da NASA que podes atopar na súa página web, e dende 1979 e vemos aí abaixo como vai quedando a capa de ozono, como vedes cada vez con máximos maiores, dende 1979 cara a esta situación que aparece en torno ao ano 2013, que cando remata esta animación. Como vedes, pois é un problema grave. De feito, pasado isto a un gráfico, este é un gráfico da última edición do libro de Ecoloxía de Mols and Scher, a oitava edición, e mostra como a medida que aumenta o tempo, o tamaño da capa do burato de ozono tende a estabilizarse. Daba a impresión cos datos hasta os anos 2000, máis ou menos, que isto tendería a ir baixando, pero non é así. Está estabilizándose en torno a un valor de 25 millóns de kilómetros cuadrados aproximadamente, entre 25 e 30, e aínda non se está vendo o efecto claro do que se ten feito, que é a prohibición dos CFC, ¿no? Dos clorofluocarbonos, como elementos que se sabía que iban e que estaban tendo un dano importante sobre esa capa de ozono. Así que, neste caso, a situación é que a legislación está en marcha dende hai xa casi 2 décadas, e aínda así os efectos non se están notando porque o sistema ten un retardo moi importante no funcionamento. Ben, a segunda parte do tema ímola dedicar á contaminación dos ecosistemas acuáticos. E antes deso quero falar un pouco dos propios ecosistemas acuáticos, porque non temos falado demasiado ao longo deste tema, ao longo deste curso, perdón. A limnoloxía é unha especialidade dentro da ecoloxía que estudia precisamente o funcionamento dos ecosistemas de augas epicontinentais. Entendemos por auga epicontinental, como a palabra indica, masas de auga que estean enriba dos continentes. Sóese falar de augas doces. Este é o río Lérez, por exemplo. Claro, augas doces en realidade non é demasiado correcto como termo, aínda que o empregaremos habitualmente, porque o contido de sales é moi variable e ás veces incluso superior ao das augas mariñas, que teñen en media entre 35 e 39 gramos de sal por kilogramo de agua. Entón, se as aguas doces poden ter máis de 35 ou 39 gramos de sal, pois non son demasiado doces comparadas coas augas salgadas, as augas mariñas, non? Sobre isto é importante, polo tanto, ter presente que o termo máis correcto é augas epicontinentais. Entre os ecosistemas de auga epicontinental máis interesantes están os lagos. Ben, a Península Ibérica é unha zona onde os lagos son moi raros. Non temos prácticamente lagos, non hai ningún lago natural en Portugal, e podíamos decir que hai 2 lagos en España. Un é este que temos aquí, que é o lago de Sanabria, e outro é o lago de Bañolas en Cataluña. Este, o lago de Sanabria, é un lago de orixe glaciar, se formou polo peche dun val glaciar despois da última glaciación, mentras que o lago de Bañolas é un lago de tipo kárstico, ¿no? A formación por colapso de cavernas en unha zona calcárea. Un lago é o típico ecosistema de agua doce. De feito, na historia da ecoloxía, o estudio dos lagos é moi importante porque precisamente a partir de aí foron os primeiros estudios ecosistémicos. Técnicamente, na limnoloxía se considera lago solo aquelo que ten unha profundidade suficiente como que para que a luz non chegue ao fondo.
por eso decía que na Península Ibérica prácticamente non hai lagos, aínda que se les chama lagos de maneira coloquial a certas masas de auga que non acadan estas características, non? Os lagos habitualmente presentan estratificación térmica. Que quere eso decir? Que se vemos un esquema de un lago, a medida que nos vamos hacia a profundidade, a temperatura vai sendo máis baixa e normalmente ademais se estabiliza de tal xeito que teríamos un gráfico parecido a este, non? Esta zona onde o cambio de temperatura é rápido en pouca distancia de profundidade se denomina termoclina. Esa termoclina é un concepto, polo tanto, moi importante dentro da ecoloxía dos lagos e, como digo, é un cambio rápido da temperatura, que ademais, evidentemente, tamén representa un cambio drástico da densidade da auga. Pero tamén vai asociado a eso un cambio drástico na cantidade de oxígeno. É dicir, todo realmente ocurre nesta profundidade que pode estar situada a 4 ou 6 metros, depende moito dos lagos, e moi importante para entender o funcionamento do lago como ecosistema. De feito, a presencia desta termoclina e cantas veces se forma nun lago nos sirve para clasificar os lagos en categorías ecolóxicas ben definidas. Os lagos holomícticos son aqueles que mesturan as súas aguas completamente polo menos unha vez ao ano. E poden ser dimícticos cando se mesturan dúas veces ou monomícticos cando se mesturan unha soa vez. Os dimícticos son os típicos de zonas temperadas. Aquí en primavera a outono teñen unha termoclina formada precisamente pola acumulación de calor na auga e no inverno sobre todo en zonas norteñas ou de elevada altitude, presentan habitualmente xeo en superficie o que determina que haxa unha estratificación. Esa capa de xeo impide precisamente a entrada de enerxía mecánica no vento e calorífica por aumento do albedo. Os lagos monomícticos son máis de zonas subtropicais. Aquí ao inverno a temperatura da auga en superficie non descende como para chegar a ese máximo de densidade, nin se forma xeo. Recordade que a auga é unha sustancia moi interesante dende moitos puntos de vista e acada a súa máxima densidade a 4 graus centígrados, de tal xeito que o xeo flota sobre a auga de 4 graus, é dicir, o xeo que é auga que está a 0 graus se forma arriba, nunca se forma por debaixo nos lagos, porque cando a auga ten maior densidade é precisamente a 4 graus. E iso é o que permite que siga habendo vida nos lagos de zonas norteñas, onde por enriba está todo congelado, pero por debaixo sigue habendo auga que permite a supervivencia dos animais e plantas dese lago, non? Os lagos meromícticos serían lagos moi profundos, onde a mestura non chega cara ás últimas capas a maior profundidade, porque hai esgotamento de enerxía de tal maneira que cada vez que vamos cara ao fondo non se vai producir esa mestura das augas, nunca ou case nunca. E finalmente teríamos os amícticos, que son os que están permanentemente cobertos por xeo, e polo tanto, como non hai turbulencia nin intensidade da luz, aí nunca se produce esa mestura das augas. Nun gráfico, a estratificación térmica de un lago se pode ver, como podemos ver aquí, neste caso, con estes esquemas, que son os típicos esquemas empregados en limnoloxía para mostrar a estratificación. Este lago Nuguren, que é de Escandinavia, pois mostra xeo en superficie durante o período que vai de xaneiro hasta abril, incluso tamén entre novembro e decembro. Aquí temos. E durante o período estival e primaveral, pero sobre todo no período estival entre xuño e setembro, está estratificado térmicamente. Aquí vemos como hai unha termoclina estabilizada en torno a uns 6-7 metros, máis ou menos de profundidade, e onde a temperatura pasa de uns 16 graus na parte superior a apenas 8-9 na parte inferior. A medida que avanza o tempo, chega un momento en que se dá sobre todo entre setembro e outubro, se produce unha mestura das augas pola turbulencia provocada polo vento. Este é un lago de 22 metros de profundidade e entón a temperatura pois se uniformiza. Vemos aquí 8 graus, 7 grados, 6 grados, 5 grados, 4 grados, que cando a auga alcanza máxima densidade 3, 2 e temos a parte de arriba que xenera
que se forma xelo, non? Esta lagoa, que só ten 8 metros de profundidade dunha zona do hemisferio sur, ten unha estratificación térmica, pero en realidade non é tan clara nin tan intensa como no caso dun lago máis profundo, pero só se mestura unha vez, non? Aquí se mestura na primavera e se mestura no outono, vemos como as temperaturas son idénticas nos dous momentos, aquí se mestura só nunha época do ano, que é continua, perdón, polo tanto temos solo unha mestura, aquí dúas, aquí unha. E o lago de Bañolas, como comentaba antes, é un lago kárstico, ten 35 metros de profundidade, ten entrada de auga polo fondo, o que implica que nunca se chega realmente a producir unha temperatura idéntica de arriba a baixo. E polo tanto, é un lago da categoría que antes comentábamos de, volvemos aquí, meromíctico. Casi se mestura, pero non se mestura de todo. Como decía antes, o lago é un modelo de ecosistema e, de feito, os primeiros estudios ecosistémicos se fixeron precisamente en lagos. Polo tanto, foron históricamente no desenvolvemento da ecoloxía algo moi relevante. A produtividade dos lagos depende da súa morfoloxía. Aquí podemos ver como a profundidade media dos lagos se relaciona dunha maneira moi clara coa media da produción comercial en kilogramos por hectárea de peixe. Temos aquí como os lagos menos profundos son altamente productivos, os lagos moi profundos son moi pouco productivos. O lago superior, que ten casi 150 metros de profundidade media, como vemos, é realmente o lago que menos productividade ten de toda esta serie de lagos de Norteamérica. Ademais de lagos, existen os ecosistemas de tipo lótico. Lótico frente ou comparado con léntico, que é o que acabamos de ver. Lótico quere decir en movimento. Estes son os ríos, onde predomina o transporte horizontal, mentras que nos lagos predomina o transporte vertical, e as variables máis salientables dende un punto de vista ambiental para caracterizar estes ecosistemas pois son o seu fluxo, a transparencia, a temperatura, a solubilidade dos gases, productividade, sales disoltas e a cuestión da deriva ou arrastre dos elementos de fauna e flora por mor do propio funcionamento dos ecosistemas de río. A medida que un río avanza dende o seu nacemento, que aparece no caso do Danubio, a uns 670 metros de altitude cara a súa desembocadura, aquí, temos que a temperatura vai aumentando, a temperatura media das augas. E aquí podemos ver este pico que se corresponde precisamente coa presenza de unha zona urbana importante, como esa zona urbana é capaz de subir a temperatura media do río a máis de 1 grau, que se recupera ao cabo duns kilómetros, para seguir a súa tendencia natural. Como decía antes, a deriva é un dos aspectos máis relevantes no funcionamento dos ríos e temos que a produtividade dos ríos é mínima precisamente por esa deriva. Se temos aquí neste gráfico a hora do día o funcionamento de un río, un regato en realidade, pois nos mostra o cambio na produción primaria por hora. Podemos ver como a zona que está en gris é a respiración e a produción neta naquel momento onde a produción supera a respiración se dá exclusivamente nos momentos centrais do día, apenas un par de horas, onde hai máis produción que respiración. No resto do tempo o ecosistema é fundamentalmente degradativo. Está degradando materia orgánica que procede dos ecosistemas terrestres e ten moi pouca produción. Dende un punto de vista do seu funcionamento, isto xa o comentamos máis atrás no outro tema, os regatos e os ríos en xeral, sobre todo regatos forestais, son fundamentalmente sistemas que funcionan a base da enerxía que poden empregar pola metabolización e a mineralización da materia orgánica. Os ríos se poden clasificar por zonas en función de certas condicións de velocidade da auga, temperatura,
e iso é característico para certas especies de peixes, non? Por exemplo, a zona das fontes e a zona das troitas, a zona inferior de salmónidos está a continuación, despois na zona máis baixa dun río de grandes dimensións, pois xa temos, por exemplo, as percas ou as anguilas, isto é para o centro Europa, algunhas destes grupos de peixes non son nativos da Península Ibérica, aínda que teñan sido introducidos, como o lucio, non? O Exos lucius, e a zona da brema ou dos ciprínidos tipo as tincas ou tamén as anguías, as percas, etc. Que sería a parte final do río. De feito, en realidade, pois o río é un continuo de cambiamento da súa condición físico-química e asociado a eso hai distintas especies de peixes que aparecen aquí neste gráfico e podemos ver aquí tamén diferentes especies de macroinvertebrados asociados ao uso de distintos tipos de materia orgánica e produción primaria diferente. As especies que están asociadas a distintas especies de plantas coas súas follas en degradación e nas partes finais pois un sistema de acumulación de sedimentos, baixas velocidades de auga, etc. Finalmente temos outro tipo de ecosistema artificial que son os encoros, que é producido pola actividade humana con estas enormes barreiras que temos como nesta imaxe, que é o encoro de Alvarellos en Avión, entre Avión e Leiro, na provincia de Ourense, que presentan un comportamento que é intermedio entre os ecosistemas lóticos e os ecosistemas lénticos. Dicía que son ambientes artificiais, producidos pola nosa actividade, pero non somos os únicos organismos capaces de construir encoros. Os castores en Norteamérica son capaces de construir encoros que rivalizan bastante coas nosas presas ou azudes, non? É curioso, pero hai encoros feitos por familias de castores que se van deixando en herdanza, por así decirlo, esa presa construída que pode chegar a máis de 100 metros de anchura, o sea que se trata de un lago, funciona detrás formando un lago artificial tamén, pero feito por estes animais, que ten un comportamento de novo intermedio entre río e lago natural. Ben, imos entón falar un pouco estes últimos 10 minutos da contaminación das augas. E, por exemplo, esta charca fotografiada na praia de Barra hai uns anos con toda a acumulación de materias, moito plástico sobre todo, que arrastra o mar, non? O artigo 2 da Directiva Marco das Augas, que é a legislación europea que pon precisamente o marco para a nosa legislación, define a contaminación deste xeito, non? La introducción directa o indirecta como consecuencia de la actividad humana de sustancias o calor en la atmósfera, el agua o el suelo que puedan ser perjudiciales para la salud humana o para la calidad de los ecosistemas acuáticos o de los ecosistemas terrestres que dependen directamente de ecosistemas acuáticos y que causen daños a los bienes materiales o deterioren o dificulten el disfrute y otros usos legítimos del medio ambiente. Ben, esta é unha definición de contaminación bastante ambigua, no senso de que permite moitas opcións para que se considere contaminada un ambiente, non só auga, senón tamén a atmósfera, auga solo, e como di aquí que sexan perxudiciais para a saúde das persoas ou para a calidade ou saúde, por así decir, dos ecosistemas acuáticos. E para controlar que eso non ocurra temos que medir unha serie de indicadores da calidade da auga. Os máis importantes son a temperatura, as cantidades de sustancias que están disoltas na auga, que nos dá unha idea da capacidade de penetración da luz dentro desa masa de auga e por suposto tamén nos dá unha idea de como ten isto efectos sobre, por exemplo, as conduccións, non? En cuanto ao arrastre de areas, grasas, aceites, etc. O pH, que é, como sabedes, unha medida da concentración de ións protón na auga, nos dá unha idea da solubilidade de moitas sustancias na auga.
Por exemplo, os complexos de cianuros metálicos poden ser 1000 veces máis tóxicos se o pH disminúe un punto e medio, non? Os valores normais para ríos galegos feitos na década dos 90 de 188 mostras eran dunha media de 7, é dicir, exactamente pH neutro, pero con valores entre 4,5 e 8,1. A alcalinidade total mide o desprazamento dos ácidos débiles mediante ácido sulfúrico ata un pH determinado e nos dá unha idea da reserva alcalina de auga, polo tanto indica o exceso de catións sobre anións fortes. Temos tamén a cuestión dos nitratos, nitritos e amonio, as distintas especies do nitróxeno, que deberían aparecer en concentracións inapreciables nas augas destinadas a consumo humano e, polo tanto, a contaminación dos ríos pon unha limitación para o uso desas augas, por exemplo, para auga potable. Nos ríos galegos as concentracións de nitratos desas mostras que se fixeron, como decía antes, a finais da década de 1990 era entre 0,45 e 21,9 miligramos por litro e curiosamente nunca se superaba en cuanto a nitratos o valor máximo permisible para as augas potables, pero a presencia de nitritos e de amonio en cantidades notables, sobre todo en certos ríos, era moi por riba dos marxes legais para a auga potable. Por lo tanto, a potabilización é necesaria para eliminar precisamente eses nitritos e amonio que proceden da contaminación orgánica. A conductividade mide a capacidade da auga para transmitir electricidade, polo tanto ten que ver con a cantidade de sales que hai disoltas. Por eso se mide mediante un sistema eléctrico que nos dá os valores en siemens por centímetro ou microsiemens por centímetro, como temos neste caso, ¿no? Para eses ríos galegos que antes comentaba, os valores medios eran de 114 microsiemens por centímetro, que son valores de conductividade baixos. Os nosos ríos teñen poucas sales en disolución, en seral. Para dar unha idea, pois a auga pura en equilibrio co CO2 da atmósfera a 18 grados ten unha conductividade de 0,8 microsiemens por centímetro, mentras que o auga do mar, que ten enormes cantidades de sale, uns 35 gramos por kilo, pois ten a 20 grados unha conductividade de 47.882 microsiemens, o sea, 47 siemens. É dicir, evidentemente estamos con unhas diferencias moi notables. Como decía, as aguas dos ríos de Galicia son, en xeral, moi pouco conductivas. A cantidade de oxígeno é moi importante como unha medida da capacidade das augas para a vida. Así que os ríos rápidos teñen grande cantidade de oxígeno disolto. A cantidade de oxígeno que se disolve na auga depende da temperatura. Canto máis fría estea a auga, máis oxígeno se pode disolver nel, e os valores medios para Galicia eran de 121% de saturación, por riba da cantidad de oxígeno de saturación, ou uns 9,8 miligramos por litro. Ben, hai dous tipos de parámetros que se empregan para medir a calidade das augas que tentan de medir a oxidación. Un se chama demanda química de oxígeno ou DQO. Normalmente se denomina DQO10 cando se realiza nunha proba con 10 minutos de duración con permanganato, que é un oxidante moi forte, e o que mide é a capacidade ou a cantidade total de materia orgánica que se pode oxidar tanto biodegradable como non presente na auga. Así que este é un parámetro de grande interese para caracterizar aguas residuais e para calcular precisamente que tipo de tratamento precisa ese tipo de auga para facela de maior calidade. Combinado co anterior existe a demanda bioquímica de oxígeno ou demanda biolóxica de oxígeno, DBO, que mide a capacidade da auga ou a necesidade de oxígeno dese auga para metabolizar e, polo tanto, oxidar a materia orgánica, pero neste caso é exclusivamente a materia orgánica que pode ser biodegradada, é dicir, polas bacterias e outros organismos presentes na auga. Se mide habitualmente como o peso do oxígeno utilizado polos microorganismos para oxidar ou transformar os compostos presentes na auga durante 5 días
en oscuridade e a 20 graus de temperatura. Isto representa un 30 ou 40% da demanda total de oxígeno da auga, pero a miúdo é suficiente para calcular e ademais é o que nos dá unha indicación bastante apropiada de como se pode tratar un verquido, de que forma hai que tratalo para conseguir que sexa o menos contaminante posible. E finalmente teríamos na auga pois parámetros de tipo microbiolóxico para medir, que serían, por exemplo, a cantidad de coliformes, Escherichia coli e os seus outras bacterias parecidas, que son organismos que están no noso intestino de maneira natural e tamén aparecen nos intestinos de moitos animais, obviamente, e outras bacterias que nos dan unha idea das contaminacións por parte de augas de tipo residual, non? Escherichia coli é unha das bacterias máis común no trato digestivo humano. Entón, eses valores pois son tamén moi importantes para ter presente do que pode estar pasando na auga en cuanto a contaminación por augas residuais. A contaminación pode producir nas augas, sobre todo nas augas lénticas, nos lagos, en coros, problemas de eutrofización. Entendendo por eutrofización un cambio lento, natural, que fai que as masas de auga que son xeolóxicamente xóvenes incrementen gradualmente a súa productividade, non? Por acumulación de nutrientes e un aumento da sedimentación. Isto é o habitual nun tempo xeolóxico de miles e miles de anos. Sen embargo, a eutrofización artificial é un aumento rápido da produción deses lagos producido pola existencia de grandes aportes de nutrientes, en concreto e fundamentalmente fósforo. As categorías tróficas dos lagos, cos valores un máis medios para os parámetros de cada ciclo anual, están aquí representadas. Podemos ver os lagos ultraoligotróficos que teñen menos de 4 miligramos por metro cúbico de fósforo, clorofila menos de 1 miligramo por metro cúbico e a transparencia do disco de Secchi superaría os 12 metros. O disco de Secchi é un disco de aproximadamente 30 centímetros de diámetro que se emprega, está pintado en blanco e negro, e se emprega para detectar a transparencia dunha maneira moi simple. Se deixa baixar ese disco dende a superficie do lago cara ao fondo e se anota a que profundidade xa deixa de ser visible ese disco dende a superficie. Bueno, pois un lago eutrófico, que ten, polo tanto, unha alta productividade, ten valores de fósforo de 35 a 100 miligramos por metro cúbico e unha transparencia do disco do Secchi menor a 3 metros, incluso menor a 1,5 metros cando o lago xa se volve hipertrófico. Como decía, a razón fundamental da eutrofia, da eutrofización dos lagos é os nutrientes engadidos á auga. A finais do século XX, estes eran os valores medios que se producían de verquidos por persoa, no caso dos Estados Unidos, de nitróxeno e de fósforo. E quero resaltar que neste caso os deterxentes producían 1 kilo e 100 gramos de verquido por cada persoa, mentres que, como vemos aquí, os residuos de tipo fisiolóxico, derivados da actividade humana ou da industria, eran apenas 0,1 e 0,6. O sea que a maioría dos aportes de fósforo ás augas residuais procedían dos deterxentes que naquela época levaban fosfatos precisamente para facer que tiveran un efecto de blanqueante óptico. É dicir, a roupa lavada con eses deterxentes que tiñan estes aditivos de fosfatos parecía brillar cando se colocaba ao sol, polo tanto era máis branca para a nosa percepción. Isto que en realidade non é que fora máis branca realmente, simplemente nós a detectamos como máis branca polo aditivo, descubriuse con este tipo de datos que era un problema porque cando o fósforo acaba nas augas produce eutrofización. Unha boa cantidade de fósforo tamén, pero menor, porque verquido esas augas é a parte que realmente nos interesa, 0,3 kilogramos por persona e ano, procede da agricultura. E aquí calculamos as cantidades de nitróxeno e fósforo que procede dos puríns e dos fertilizantes. Como vemos aquí, pois ao final acabanse vertendo as augas cantidades notables de fósforo e de nitróxeno. Bueno, isto, como digo, era para os anos 65-70 e precisamente aquí temos un experimento que se fixo nos anos 70 para demostrar que era o fósforo e non nitróxeno nen carbono
o factor limitante da produción primaria dos lagos e, polo tanto, o que estaba detrás da eutrofización. Como vedes aquí, este lago foi dividido en dúas mitades mediante unha barreira e na parte de arriba se engadiu fósforo, nitroxenio e carbono, xa vimos isto un pouco rapidamente nun tema anterior, e na parte inferior solo nitróxeno e carbono. E como podemos comprobar, polo cambio de color, aínda que a imaxe sexa en blanco e negro, a parte de arriba se eutrofiza, é dicir, crece o fitoplancton a toda velocidade, e a parte de abaixo non se eutrofiza e vemos por transparencia o fondo do lago. Isto é unha demostración de que o fósforo era o principal nutriente que estaba detrás da eutrofización e precisamente foi o que deu lugar a que na década de 1980 se prohibira por parte das distintas autoridades dos distintos países o uso destes aditivos de fosfato nos deterxentes. E, polo tanto, a partir dese momento, os deterxentes tiñan que ter substancias que foran biodegradables e que non aportaran fosfato para evitar o problema da eutrofización. Pero para algúns lagos eso chegou tarde. Esta é unha imaxe e é unha imaxe moi característica de como eran as lagoas, a lagoa das Sete Cidades en São Miguel, en Azores, coa lagoa verde e a lagoa azul, que podemos ver na imaxe moi claro. Isto é unha fotografía histórica dos anos 80 e isto é como luce a lagoa das Sete Cidades actualmente. Esta é unha fotografía que tirei no ano 2003, dende o mesmo sitio prácticamente. Como podedes comprobar, non hai lagoa azul nen lagoa verde agora e se debe precisamente á eutrofización destas lagoas, a pesar de que a cantidade de habitantes que aquí hai é mínima, pero a maioría dos fosfato que chegou a estas augas procede da gandeiría, que sí que é moi importante nas illas dos Azores. Entón, a gandeiría acabou por eutrofizar a lagoa e perdeuse precisamente isto da lagoa azul e da lagoa verde que antes había e era un dos atractivos turísticos desta illa. Como última diapositiva, pues mostro aquí a relación entre a concentración de fósforo e o grado de produción primaria neta de toda unha serie de lagos do mundo para mostrar que precisamente o fósforo é un bo predictor desa produción primaria neta. Temos, polo tanto, un exemplo de ese efecto da eutrofización provocada pola adición de fósforo nas augas residuais que afecta aos ecosistemas acuáticos lénticos, fundamentalmente. Por lo tanto, a última diapositiva e damos por rematado este tema aquí.